só alguén moi especial puido ensinarnos a todos a querernos máis. Esta é a historia de Allo, o noso can. O can que nos ensinou a presumir. Allo era bonito, listo, sorprendente. Pero cada vez que alguén preguntaba: "Que raza é?" "Can de palleiro." "Pois parecía unha raza." "É unha raza. Pastor galego." "Pastor galego." Cantas veces preferiu ser un pastor alemán ou un pastor belga. E non o culpo. Quen de nós non pensou o mesmo? Quen non renegou algunha vez dicindo: "Neste país"? Pero mirase onde mirase, vía boa xente. Traballadora, cumpridora, con moito do que sentirse orgullosa. Talento, costumes, lugares máxicos. Non o entendía. Por que nos custaba tanto exteriorizar a nosa satisfacción? "Que tal foi? Non me queixo." Por que éramos tan cara adentro? Por que non sacábamos máis facilmente o que pensábamos, o que sentíamos? E recordaba o noso pai. En tantos anos, nunca lle oíra dicirlle a súa muller: "Quérote." E, sen embargo, cando ela nos deixou, non faltou un só día que non lle dixese. Somos así. Pechamos todo con tuyas. Ata o noso corazón. Pero un día algo cambiou. Parecía que entendera que neste mundo, se non te valoras ti, non te vai valorar ninguén. Había que presumir máis. E había unha forma boa de presumir. Presumir a galega. Presumir a modiño, pero presumir. Sin pasarse, pero presumir. E deuse conta de que presumindo a galega, todo ía millor. A xente queríase máis. Era máis feliz de ser quen era e de como era. Era a súa forma de dicirnos: "Presumamos de todo o que facemos ben, de todo o bo que temos. Presumamos do que somos. Presumamos, presumamos, presumamos como galegos. Presume de terra, de acento, de pedras. Encantannos as cousas de pedra, de materia prima, de ritmaso, de espiritualidade, de maxia, de meigas, de retranca, de riquiñez, de esgrima verbal, de ser preguntóns, de pozo, de microclima. Aquí cada un ten o seu microclima. Presume de premios Nobel, de campeóns olímpicos, de xenios, de xente normal. Presumamos de familia, de nais, de pais, de fillos. Presume de levar tantos anos dicindo todos xuntos: ¡Vivamos como galegos!" Así que xa o sabes, presume a galega, pero presume ata de cans.